Medio cento de asociacións colaboran na organización do Xuño da Cultura e das Artes, unha iniciativa impulsada polo Concello de Ribeira que programará máis dun cento de actividades na vila ao longo de todo o mes. Imos na sexta edición, un mes no que se traballa ca posta en marcha da realización de actividades por parte de todo o tecido asociativo que temos no municipio. E é unha maneira, digamos, que de sacar a cultura á rúa e a cultura en todos os seus ámbitos. Sírvenos de escaparate para visualizar todas esas actividades e todo ese traballo que se fai por parte das distintas asociacións e ao mesmo tempo pois tamén nos sirve para sacar á rúa tamén pois o traballo que se fai de distintas áreas e departamentos municipais que tamén van participar activamente dentro desta programación do Xuño Cultural. No Xuño da Cultura teñen cabida todo tipo de expresións artísticas, música, cine, teatro, arqueoloxía, deporte. Unha das actividades máis destacadas será a Feira do Libro, que acada xa a súa terceira edición. Instalarase na Praza do Concello dende o xoves 22 ao domingo 25. O día 30 ás 9:15 da noite terá lugar o acto de clausura do Xuño da Cultura. Todas as asociacións participantes recibirán un pergamiño conmemorativo pola súa colaboración.